Vamos a iniciar o pleno ordinario do mes de agosto a pesar dos calores, non? Se querendes cambialo, poden fazer a proposta para o ano que ven para que o mes de agosto non se faga tal. Espero que unha vez rematada a obra, pois aí este un poquinho máis fresco. Bueno, a acta da sesión anterior correspondente á sesión ordinaria do 3 de xuño, nunha cousa ao respecto. Festivos locales para o calendario laboral do 2026. Bueno, pois seguindo a tradición das últimas propostas dos últimos anos sería o San Antonio e San Fiz. Este ano, como 13 de xuño cadra mal a efecto de festivo e o 1 de agosto tamén, propomos o 12 de xuño e o 31 de xulio. Como? O 12 de xuño e o 31 de xulio. As vísperas as vísperas, porque os outros cadran a sábado. Entón sería os venres, vale? Claro, hai que ter en conta que os festivos locales é para todo o concello, ainda que sabemos que en concellos como o noso pois é festa en barrio, en Armide traballas ou en Rondo Chao traballas, e nesas localidades non se traballa cando é festa ali, non? Entón, o que propomos é, pois, o día anterior do San Antón, o San Antón cadra sábado, e o día anterior do San Fiz, que o San Fiz cadra sábado tamén. Se vos parece, tenes alguna observación ao respecto? Votos a favor? Unanimidade. Bien. Segundo, terceira punto do orden do día, aprobación da conta xeral do exercicio 2024. Este é outro documento que eu vou subliñar o máis importante. E o máis importante é que temos estabilidade orzamentaria, según as contas. O resultado do orzamento do 2024 é positivo en 23.991 euros, e a remanente de tesorería son 2.000 euros, 2.300. Poderendes observar que noutros concellos que teñen un volumen con un volumen similar ao noso, é dicir, de menos de 5.000 habitantes, o mellor teñen unha remanente de tesorería bastante máis grande. O asunto, desde o meu punto de vista, é que cumplimos a estabilidade orzamentaria durante o 2024, que non é fácil, e o remanente de tesorería, aínda que rascado, é positivo. O resto das cifras, bueno, fondos líquidos que quedaron 25.000 euros, dereitos pendentes de cobro 581.000 euros. Isto é un traballo que temos que facer desde o Concello para que recibos que están quedando aí pendentes, que non son os 581.000, pero é unha cifra importante, ir cobrando, que a xente non vai deixando os recibos aí, que isto non sea unha cousa seria. Obrigacións pendentes de pago a final de ano eran 295.000 euros, partidas pendentes de aplicación, que este é un concepto máis difícil de explicar, 5.000 euros, remanente de tesorería 306, saldo de dudoso cobro 218, exceso de financiamento afectado 86.000 euros. Por tanto, o remanente de tesorería son 2.000 euros, e o importante é iso que acabo de dicir, que no ano 2024 cumplimos o principio de estabilidade orzamentaria, non? Isto temos que votalo. Sí, bueno, alguna cuestión ao respecto? Alguna pregunta? Votos a favor? Vale, nada, moitas gracias. Aprobación da denominación Rúa Lamela e Rúa do Recanto. Bueno, a proposta dos dous veciños que viven ali na Lamela, e que os de barrio conocendes perfectamente. Daste conta, non? Pois a Rúa da Lamela iría desde un poquinho máis abaixo da Rectoral, vale? Desde a Casa do Toño, e iría hasta a Casa da Gloria, non? Vale, iso sería a Rúa da Lamela. Que pasa? Que no medio hai unha perpendicular que é a que vai hasta a Casa do Bernardo, que esa é a rúa, pasaríamos a denominarlle Rúa do Recanto, non? Isto vai... Rúa do Recanto. A que sube para arriba. A que sube para os curros. Efectivamente. A que sube para os curros, a que sube para o Recanto, onde vive o Bernardo e os dous irmãos, non? Que é como lle chaman aquilo, non? Bien.
Isto vai no sentido de ir regularizando as cousas, que son moi evidentes, pouco a pouco, porque, igual que fixo outros concellos, como fixo de Sandía Sistiano, como está facendo de Sandía Sistiano, o Rueiro hai que actualizalo e hai que regulalo correctamente porque está ocasionando problemas serios a algúns veciños. Vale? Entonces, isto... Dos partidos. Sí, efectivamente, bueno, pero algúns veciños está teñen problemas cos seguros, entonces, bueno, hai unha inversión aí que temos que facer que cada vez se fai máis necesaria. Entonces, a proposta que se fai é, pois esta, non? A da Rúa da Lamela e a Rúa do Recanto. Algúna pregunta ao respecto? Empezaría na casa do José. Empezaría naquela placiña, efectivamente. Efectivamente. A do Ben xa sería Rúa da Lamela. Digamos que a primeira casa... Sería a do Ben. Non. A do José por outro lado. Sería tampouco a do José, sería a da... A do Renato Cordobés. Efectivamente. A da Chus. A da Chus. Vale. A primeira casa sería esa, a a primeira ou a última. E a Germán, a do Pepe en paz descanse. Vale. E despois... E acabaría un da Gloria. Acabaría un da Gloria, non? Bien. Esas son as... Bueno, estas son das modificacións evidentes, non? Alguna cousiña máis? Votos a favor? Bien. Moitas grazas. Despois temos que, no seguinte punto do orden do día, que é o número 5, dación de conta do período medio de pago. Sabedes que o período medio de pago é a media que tardamos en pagar as facturas e estábamos no primeiro trimestre do 25. Eso, efectivamente. Do primeiro trimestre do 25 tardamos unha media de 58 días en pagar as facturas, vale? E no segundo trimestre 34 días. E agora, cando demos conta deste trimestre, xa vamos bastante mellor. Se me explico. Isto é unha media, vale? Pero tamén temos que dicir que as facturas van por riguroso orden. É dicir, para trampear algunha ten que haber unha causa moi extraordinaria, non? Vale? É dicir, as facturas van entrando por un orden cronolóxico, vanse pagando por ese orden cronolóxico, non? Pensamos que no seguinte trimestre, pois, lograremos mellorar esta parte, non? Vale. Non somos o mellor concello do mundo, pero ganamos ya moitos outros. Vale, este é dar conta deste dato económico. O punto sexto é dar conta dos decretos que, como é de costumbre, tendelos a vosa disposición e hai numerosos ao respecto. En Raúl, a preguntas? Que é que se vai fazer aí abaixo nesas ruínas? Preguntaxe. O que se vai fazer nesas columnas aí abaixo? O dourado, xusto. Aí vas fazer unhas terrazas. O José Antonio ten falado, Mira, vas facer unhas terrazas destas así con arbustos, tal, e abaixo imos utilizar, por exemplo, na festa da pataca, xa é o sitio que temos ao coberto, para utilizar por postos ou que nos parece. Para por tanta carpa, tanta historia. Pero arriba, basicamente, vai coberto de maleza de baixa desta pequeniña. Arriba é planchado. Pero bueno, vai con arbustos. Só así por arriba. Vai con arbustos, vai con maleza pequeniña. Sí, no, pero do lado, se vai ir coberto do lado cerrado. No, de momento non. Queda Solo por arriba. Só por arriba. Por lado... Se despois xa en algún momento considerades que podería ser unha boa idea, pois é cuestión de plantear. Habíamos comentado algún día de poñerlle algo extensible. Sí, eso é cuestión de que despois xa, pois, unha vez que estés feito, mirades se vos gusta e podemos ver outras alternativas, ou mellor o que dices tú, por lados para... Vale, pero bueno.
En principio, basicamente é iso. Todo tipo de raza. Vale. A subvención que veu é porque é unha subvención, unha das moitas subvencións que están financiadas con diñeiro de Europa, por decirlo de unha forma ramplona, e é para combatir o cambio climático, curiosamente, non? É dicir, moitas veces fanse obras, como por exemplo esta que dá a impresión de que, como acaba de dicir o teniente alcalde, que é para unha autoridade determinada. Sin embargo, a razón é porque a Praza do Toural está considerada unha plaza seca que perxudica o cambio climático, é dicir, xenera calor, non? Bueno, hai moitísimas outras plazas en moitísimas outras cidades cunha dimensión superior á nosa que tamén está considerada plaza seca. Bueno, entonces, como tal, cualquera cambio que fagas nesa plaza para porlle verde, pois é subvencionar. Bueno, a forma de porlle verde aí non era levantar o chave por verde, facer outro xardín, que nos sobran xardís. Xardís temos e temos problemas para cuidalos, non? Entón, o que pensamos en función das necesidades reales que temos por as festas, por os eventos, feiras, etc., que non temos un sitio coberto, e que se gasta realmente unha cantidad importante en carpas, etc., era crear un espacio verde, pero elevado. Vale? A aceptación que ten polos veciños de momento é boa, vale? Esperamos que eso millore o centro do pobo. Esperamos exportar esa idea a outras zonas, non? A outras zonas que se pode facer, non? Noutros sitios do concello, non? Os desbroces no parcelamento pararon de facerse ou van seguir? Os desbroces nas pistas de concentración están a medias. E só lle van dar eso por a parte da fora ou van dar por a parte da... Só dan pegado á pista ou dan por outra parte tamén? Vamos a ver. Os kilómetros que nos concederon, que temos concedidos de subvención por parte da Xunta, e que se fai a través de SEAGA, que fixe unha empresa contratada por SEAGA, dedicanos este ano case exclusivamente a Porto, están rematados, vale? Eses kilómetros, non? Eses kilómetros están rematados. Se ben é certo que cos nosos tractores vamos rematar todo o resto, vale? Incluso os de aquí. Os de aquí ten que facer os nosos tractores, o que queda en Porto e o que queda en Maus, vamos a rematarlo con os tractores. O que pretendemos meterlle a SEAGA é o máis difícil, o máis complicado, non? Que non sei se acertamos ou non acertamos, a mí tamén é posible que sí, e meterlle o máis gordo, non? Non sei se respondí a todo. Sí, non, tamén te quería preguntar tamén, porque só fixeron pegado o que a pista, pero da pista por outro lado é terreno tamén do... E iso está cada vez máis... Hai que haber árbores máis grandes que depois non habrá maneira de levar. O que poderíamos era, sobre o terreno, llevo aí o que no momento que se reincorpore, que está de vacacións, a técnica forestal, a Laura, pos a tua disposición para que vayas mirar, que tú conoces mellor aquí el terreno que a Naide, que vayas mirar as pistas donde a vegetación, a pesar de facerlle o desbroce, está comendo a pista e facer o que... Neste caso, hai sitios que pasa por abaixo, pero os árboles están por arriba. Entonces hai que degallar, non? Claro, e cortalos, ao mellor cortalos, porque se pasan un ano ou dous, depois xa son... Entón, se che parece ben, no momento que veña Laura que se reincorpore, ponse en contacto contigo e van ver as pistas concretas que hai que facer, que ese traballo podese facer unha vez que remate o verano. O tema do asfaltado ali da Ruiz xa se terminou. O tema do asfaltado da Arnuide, o proyectado neste proxecto, sí. Que faz o supervisor iso? Está por supervisar, vamos a ver, o asfaltado rematou, pero a obra non está nin certificada, nin rematada a obra. Falta, que eu sepa, falta limpar alcantarillas e por alcantarillas, vale? Despois, con respecto, falta que eu sepa, non? Con respecto a calidad e con respecto á execución da obra en sí, é tema do director de obra. Eu, este alcalde que vos fala, sabe moi pouco de asfaltos,
moi pouco. Está un proxecto que hai que cumplir. Pero hai un supervisor. Sí, claro, hai un director de obra e un como se chama de calidad? E un control de calidad, que se lle paga o director de obra, de aí a razón, é dicir, cada concelleiro é moi libre, tanto o grupo de goberno como o resto dos compañeiros, non llevamos chamar de oposición, o resto dos compañeiros, é moi libre de ir ali as obras e comprobalas, e a forma de melloralas, oye, que esta alcantarilla que pasa e outro que pasa, non? Que realmente é así. Ahora, eu non teño costumbre de ir ás obras mentre están executando, vale? Porque hai un proxecto, os proxectos valen cuartos, non son precisamente baratos, hai un director de obra que cobra unha cantidad importante e hai un control de calidade. Por tanto, non vale o engravillado, usted certifíqueme eso, e se isto está mal, ten a súa responsabilidade. Eu que sei é a extensión, claro, que foi onde metemos que consensuamos, non? Que é o que se facía, que é o que non se facía. Vale, a extensión sí, vale, os tramos están Sí, feitos. os tramos sí, pero, vamos, o resto... Eu sei, Non sei, quen certifica eso. Digo que quen certifica eso, non sei. eu se estimas oportuno, igual que con Evelio, o director... Vamos a ver, eu só mirei un día. Andaba o tipo, botaron ali, bueno, correndo, é iso. Pois andaban ca pisonadora a correr. Aquilo que non sei, vamos, eu non entendo moito de asfalto, pero non asfaltar. Aquilo non ten moito xeito. Despois, contra as beiras tampouco lle deron. Quero dicir, eu creo que hai que rematar o asfaltado contra as beiras, non deixalo así. Olha, pagas a calzada completa, non se paga o medio da calzada, creo eu, non sei, como é o tempo, como se mide, eu vin ali un tipo que andaba supervisando, pero, vamos, aquilo, o que andaban rebellando, bueno, home, barrinlle a carretera porque ali non dá a casa da Pepita, puxinlle un cartón, se non solfatabanlle a porta ou eso. Hasta que certo punto como funciona ese tema. Se nós, en outros temas, como funciona. Nese tema, simplemente pregunto de como é o tema. Eu o que me podo prestar é mirar contigo o proxecto para ver o ancho que ten o asfalto, o ancho, que iso podémolo, iso non fai falta ser un experto na materia para tal, o ancho que ten o asfalto. Agora, despois, con respecto, calidade de gravilla, capas que se lle botan, calidade do ligante... Iso xa non son... xa non sei moito, pero eu creo que cando se asfalta, hai que asfaltar as beiras rúas, quer dizer, hasta os muros ou eso, non deixar un trociño, vamos, por ali abaixo, hacia o Freixeta, por aí. E despois tamén outra cousa, ali na área de arriba, ali aquela zona que se asfaltou, hai ali, bueno, ali hasta o Airó, onde aquilo está, non sei, a xente que bota... Dixemos que faláramos aquí de que igual arreglabas aquilo un pouco, por menos baixar. Quedou. De momento, vamos, se teres pensado... Pero o Eirón, a ver, a Praza do Eirón non entraba dentro do proxecto. Bueno, vale, hasta aí me callo, pero bueno, aquilo está feito un Cristo e máis. Hai xente que seguramente fará alguna reclamación. A mí preguntaron, eu digo o que é o proxecto. O resto tedes para facer, quero dicir, a reclamación, sí, seguramente todos lo faríamos, pero se pregunto, é dicir, pregunto a ver se, porque falouse no seu día de que posiblemente se lle botara, bueno, se polo menos bachear un pouco, aquilo está mal ali da casa do Toñito, pero ali aquilo está moi mal, nas festas, non sei. Ben, vamos a ver. Vamos, que coste para un bache para tapeino eu. Aquilo que é da parca ou eso, tapeino eu, porque pagaban os coches, eu non sei, cando se fai unha obra, está ben que calca a terra, pero logo tampouco debe costar tanto, levar unha arbidonera, porque moitas veces botar os carretillos de masa e solucionar ese problema, queda ali, botan anos, esos baches, non sei,
pareceme que iso poderías arreglar de outro xeito. Porque, vamos, non é que haxa asfalto. Por abaixo hai hormigón, que houve hormigón de toda a vida. Primeiro foi hormigón, e logo botaron o asfalto por riba. E despois tamén o tema do camiño de la Muxá, que tamén dicía que se iba a arreglar, ao final está sin arreglar, que se vai facer, ten hormigón. E o tema tamén de Rebordechao, como está o tema de Rebordechao, que comentaron a ver como estaba o tema da fosa séptica, preguntou-me unha xente. Como podes contestar? Sí, por suposto. Así, primeiro vamos así por un poquinho por orden, se me fuche preguntando. En primeiro lugar, eu, ca totalidade dos concelleiros aquí presentes, estou encantado con respecto á colaboración, non? É dicir, se Velhos, e Titus, e Estimismos, e Toños, e o Óscar na festa, bueno, xa o do grupo de goberno, evidentemente que sí, con respecto a informar que hai isto, que hai demais, ou incluso de coller unha pala, non? A veces non se entendemos, non? Desde o grupo de goberno, desde esta alcaldía, estamos contentos ca vosa implicación con respecto aos vosos povos, non? Dito isto, é dicir, no asunto de que ti tapaches un bache ou outro fai outra cousa, é dicir, estamos francamente contentos, é dicir, que non é, bueno, é unha cousa do Concello que veñen eles facer, non, están desimplicados ao respecto. Bueno, dito isto, as herencias que no Concello non se poden renunciar a elas. Nos herdamos o que herdamos. Explico. E todos o sabendes, non? E agora xa tendes unha visión global do conxunto do Concello e xa vendes o que é máis necesario asfaltar e vamos, por consenso, por riguroso orden, asfaltando, non? Vamos. Entonces, temos no Eiró, temos en Alamuxá, temos o problema que tiñamos o ano pasado cando chegamos ao campo da festa. Chegando a seguir nos seguintes, non? Porque o proxecto está aquí. E para diante, farémoslo cando veña o seguinte proxecto. Temos urxencia de rematar Arnoide, que nos queda pouco, pero quédanos, e de facer o centro de Porto. Agora temos os presupostos do 2026, que non tardan tanto en facer, e decidiremos onde facemos os asfaltos. E por consenso. Pero realmente en Arnoide quédanos a última fase, por decirlo de alguma maneira, non? Bien, con respecto, eso é con respecto aos asfaltos en xeral. Eu creo que sería interesante explicarlle o por que non se seguiu para diante. Bien. É que eso tamén foi, é dicir, se é para camiños rurais. Intercomunicación de camiños. Non é, o problema, Benito, non é que é o que te explicaba eu, é que eso está, a subvención veu para camiños rurais, non para o centro urbano. Por eso non se fixo. Que é o que dices tú, que sí, a ver, asfaltar aquilo ben non se fai con relativamente fácil. Entonces, pues, olha, é preferible esperar a facelo ben. Incluso consultámoslo co director de obra de bachear, pero co que nos cobraban por bachear, dixemos, é mellor esperar un pouco e asfaltalo inteiro. Esperar un pouquinho máis, non facer as cousas mal. Pero vamos a ver, eu non sei, pero eu garantizo-te que o que hai que facer ali, fago unha mañá. Vamos a ver, o que hai que facer de bachear. Eu non sei como os obreros que teñen aquí, vamos a ver, eu non podo por nada nem nada. Eu que te estou dicindo, por baches, para tapar esses baches, eu non hago ninguna, eu un obrero fago unha mañá. E se non apostamos algo, traemos un material, fago un. Estamos falando de asfaltar. Non será unha cousa tan complicada. É dicir, por lo menos, tapar esses baches, despois se virar o asfalto, é o que sea, os baches, por lo menos, non podes deixar de unha porta dun vecino, ali a terra. E despois que veñan os coches, blum, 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 blum. Oye, a xente, iso é molesto, de acordo, que hai que cambiar o tema das atraídas, vale, que rompen a brazadeira que levan a iso, vale, eu creo que se tú unha vez que calca a terra, non será tan difícil ir ali, sacar un pouco de terra, levar unha rinconera, unha pouca aire, unha pouca grau, botar un saco de cemento, e dous carretillos. Digo, vamos, o que che dicía a tenente alcaldesa, tendo su razón, se dicía a tenente alcaldesa... Eu non é problema, quero dicir que a xente está protestando por eso, que a xente, de acuerdo, que posiblemente o mellor é todo asfaltado, pero, oye, está moi mal é que
dentro diante da tua casa, pois que tiñas terra, que tiñas, entendes, que se arregla unha avería que quede ali, hasta que viña o asfalto. Oye, Eu creo que ten razón. Eu creo que ten razón. Pero algunha vez tivemos a oportunidade de falar. Se hai un problema, como por exemplo acabas de enumerar tú, da casa da Paquita, non? De que non ten saneamento, ao día seguinte vai seguir facer. Cortas o que hai e ao día seguinte vai seguir facer. Se hai unha fuga de auga, ao día seguinte vai seguir facer. Cal é a cuestión? De que tes os traballos planificados, por exemplo. Esta semana a Arnuide ten que quedar limpo. A Arnuide ten que quedar limpo. Durante as festas de Arnuide, barrio, etc., ás 8 da mañá ten que estar a brigada para limpar, para que ás 11 da mañá estén os povos limpos. Vale, bien. Arnuide, esta semana estamos nos volcando en Arnuide para que todo estea desbrozado e limpo. Bueno, pero imaginai-vos que mañá nos sale unha avería de auga. Bueno, pois tes que cambiar isto. Bueno, bien. E dentro deso está planificado botar o cemento naqueles sitios onde houve avería de auga, se atendeu inmediatamente, que hai, creo recordar, 2 hacia arriba, desde onde se acabou de asfaltar hacia arriba, eu creo que hai 2, un enfrente dunha casa que non viven habitualmente, e outro donde sí viven habitualmente, creo recordar, vale? Entón, eso está planificado facelo antes do venres. Todo o que hai en Arnuide, que hai varios sitios onde houve averías de auga, deixouse terra e tal, e despois botase por riba. Efectivamente, eso é para a festa, un lavado de cara para a festa, vale, que é o que se vai a facer. No resto dos povos faise exactamente igual, en Arnuide, que sería desexable nada máis que se arregle un bache, perdón, nada máis se arregle unha avería, despois a cimentar eso. Ben, pasa que hai que priorizar. Nesta época, o concelleiro Evelio enumerou un tema importante, que é os desbroces. Non pasa nada hasta que pase. Non pasa nada hasta que pasa. A peniza está desbrozada. Arnuide, constame que a Xunta de Montes fixo un desbroce importante nas pistas. No caso de que haxa un incendio, como por exemplo pasa aí en Codosedo, aquí non chega. Entendemos? Entonces, priorizamos os desbroces. Priorizamos os desbroces nesta época. Vale? E tamén hai que ter en conta unha cousa. Quen desbroza nesta época a 1 de mediodía? Quen desbroza a 1 de mediodía? Hai que priorizar. Entonces, doxe toda a razón do mundo e non se fixo non por desidia, senón por falta de capacidade. Ahora, para a festa, temos que facer un pequeno esforzo e, tamén teño que dicir, que a pesar da merma na brigada habitual de obras por unha baixa e porque outro obreiro está co camión de motobomba, hai 3 novas incorporacións e estamos contentos ca forma que teño de traballar e co traballo que está facendo. Por exemplo, mañán van ao Punto Limpo cargar un viaxe para leválo a Xinzo. Xa non collía nada. Ese traballo non se ve, pero claro, se ves desde Seirón, con colchós, con non sei que, vale? E chegas aí ao Punto Limpo e non tens onde metelos, é un problema, acumularse fora. É dicir, hai determinados traballos que hai que facer que non se ven, pero que son necesarios, que é importante tamén que vos conozades, non? Entón, con respecto dos baches, eu estou totalmente de acordo contigo e espero que eses pequenos baches, que non é a solución para o Eiró, nin é a solución para o último tramo que queda de Arnuide, que é o bacheado como é debido, pois queden feitos esta semana. Camiño da Lamuxar, Formigón. Efectivamente, aí o Camiño da Lamuxar é primo carnal do cemento que tendes en Porto, vale? Temos que mirar o ano que ven a cantidade de dinheiro que destinamos a asfaltos e eso acabaremos facendo. Pero claro, o dinheiro que hai, que vai haber, vamos a tener aquí e vamos dicir onde os destinamos, vale? Por nós non hai ningún problema. O Camiño da Lamuxar non ten moito problema. E arregla con 4 pesetas. Porque deixo o hormigón e saca os quistes que son dos baches, o hormigón que está corto é solucionado. E non che fai faltar botar asfalto.
bota hormigón, é a solución. Non tens que hormigonar, quero dicir, tú tens en algún sitio levantado, eso corta, sacas as raíces, cortas as raíces, botas hormigón, listo, e sin problema. E seguramente o arreglas sin faltar. Por non hai ningún problema, pedimos se decidimos a obra, Como se empezou a buscar. O que? Eu penso que sale bastante máis caro iso con unhas cisternas de hormigón, unha cisterna valendo sobre 500 euros unha cisterna. Eu creo que fais a caixa, métese, ao mellor por 2 ou 3 mil euros, igual o soluciona o ayuntamiento. Sin eso, queda con hormigón, porque eu sigo dicindo que eu saio dos anos que fui na Alemanha e había autovías de hormigón que eran da Segunda Guerra Mundial. Así que eu sigo dicindo que mellor por falta o hormigón. Pobre Pedro pode pensar o que queira, non? Eu non te contradigo isto. Eu non te contradigo isto. Eu sigo dicindo que ese camiño arreglase non con moito, un pouco. A dices que ir botando parches. Parches non, onde cortase, onde está o sol, onde se vai. É que aquí non se arreglan os baches, aquí non naida sabe arreglar os baches. Vamos a ver, os baches hai que cortar a zona, deixar un corte vivo despois, e despois botar, sacar a terra e non botar como se botar aquí. Aquí limpan un pouco, se barren e botan un chopafote encima da terra. Entendes? E é como funciona o tema. Eu non son de obras, pero vamos, eu vino facer, e o que se vino facer está feito. Entonces, olha, posiblemente, ao mellor sale moito máis barato iso que entendes. Se decidimos, cando faremos das obras do ano que ven, se decidimos facer esa actuación, ese camiño, pediremos unha memoria antes de facer o proxecto e que o técnico nos valore que é o que hai que facer. Igual que o técnico, depende do técnico que sea, vamos. Hai técnicos e técnicos, claro. Nos hasta ahora traballamos con un equipo, non? Xa. Pero se tendes outro equipo que conozades, non temos ningún problema non temos ningún compromiso en traballar con Raquel. Se tú conoces algún equipo, preséntanlo e pedimos o siguiente proxecto, non temos ningún problema. Claro, non somos técnicos, ningún dos que estamos aquí. Nós cousas desas asesorámonos. Quero dicir que non é posiblemente ese camiño que non fai falta tanta historia, igual que o bacheo. Home, antes, efectivamente, tú falaste dunha herencia e tal, pero cando era, pois iba, botaban os baches e, bueno, por lo menos a cousa iba tirando, depois botaban uns anos, entendes? O que non pode ser é que este todo cheo de baches e que se faga un buraco por unha avería que quede ali, entendes? E ora vamos xa, non é tanta cousa. Hai unha serie de tubelos que están altos, que esos son as raíces dos árboles, que se meten por abaixo e botan o hormigón. Posiblemente iso non sea tan difícil de arreglar. Vamos a ver, Benito. Nos últimos 6 anos mellorou a Arnoide en asfaltos, mellorou sensiblemente. Padre, eu creo que está... Bueno, por non facer un resumen que é bastante engorroso. Mellorou sensiblemente, pero hai moito máis que facer. É igual que en Porto, que se mellorou sensiblemente o tema dos asfaltos, pero claro, vas por medio dun pueblo e dá vergonza. Así de claro. Pasa que as cousas hai que ir facéndoas pouco a pouco. Empato co tema de Rebordechao. En Rebordechao, o proceso para facer a estación depuradora, que é exactamente igual, moi similar ás que se están xa executando neste momento en Arnoide, as dúas últimas, a do Folón e a de Xirelas, está o proceso de posta a disposición dos terrenos está prácticamente rematado, queda pendente que a Diputación nos mande un escrito dicindo isto está a súa disposición, o proceso está rematado, e se ese documento nos chega no mes de agosto, danos tempo a facer a contratación,
Porque hai que recordar, 31 de decembro ten que estar as obras, non? No, noviembre. En novembro, final de novembro, non? Sí, creo que 16 ou 17. É dicir, Ou nos, 27. ahora, unha vez que teñamos os terrenos de disposición, temos que iniciar o proceso de contratación. É dicir, darlle publicidade, que as empresas se presenten e dar un plazo de execución do proxecto. Que tiña 4 meses. Que tiña 4 meses para facerlo. Entonces, se nos dá tempo, porque temos que ter en conta que temos que rematar no mes de novembro, podendo pedir un aplazamento, a mellor, pero en todo caso, neste ano ten que estar feito, É imposible. non cabe por isto. Bueno, Pois é imposible. entonces, bueno, se nos lo dan no mes de agosto, podemos chegar. Pero se non chegamos, que é unha posibilidade, é dicir, non vamos a arriesgarnos a sacar o proceso de contratación e despois, por non darlo executado, non cobremos ese diñeiro, se non damos executado, o traballo queda feito. E eses 100.000 euros ven aí que a pleno e repartímonos. E ao mellor podemos fazer algúns asfaltos do que estamos falando. Pois xa fixemos ano pasado, que non fomos capaces, o proceso burocrático non se deu rematado, e collemos o diñeiro do Cooperou, que iba para Edar de Rebor de Chao, e empleouse noutros sitios, non? Entonces, a solución está pensada, non? O proceso foi claro, limpio, e creo que recordar que só houve unha reclamación. E frente a esa reclamación contestaronlle, pasou por os órganos colexiados da Diputación e o último era comunicar a ocupación dos terrenos e según a información que nos ten por a Diputación non hai máis reclamacións, pero queda que a Diputación nos diga teñen vostedes os terrenos a disposición. Bien. Se chegan en tempo, executamos. Se non chegan en tempo, pleno extraordinario, pleno ordinario, tal, donde repartimos ora. Antes da data que acaba de dicir a señora secretaria, o diñeiro do Cooperou queda invertido. E como queda desinvertido e que acaban de falar un montón de obras, é seguro que cando digamos, oi, que hai 100.000 euros que temos que redistribuir, seguro que se nos ocurre un montón de necesidades, non? Alguna preguntilla máis? A Traballadores Sociales estuvo de vacacións. Estuvo cerrada ou persona que cubriu o seu plazo? Non, estuvo de vacacións e os servicios sociales foron cobertos por a alcaldía, claro. Os servicios festas de vos. Efectivamente. Claro, non, vamos a ver, o tema dos servicios sociais é un tema moi complicado, non é só o do SAF, sino que son as prestacións non contributivas, son outro traballo que non se ve, que é, bueno, pois mira, faime falta unha persona para que atenda a miña nai, para que atenda o meu pai, para que tal, bueno, a través do social fai un traballo impresionante, que iso non se sustituye, visita casas, e toma decisións ao respecto do sector de población máis non económicamente máis débil, pero sí máis desfavorecido desde o punto de vista da saúde, desde o punto de vista sociolóxico, non? Entón, a través do social ten dereito ás vacacións, colleu vacacións, e o que fai a alcaldía é sustituíla ao efecto, sobre todo, do SAF, e sobre todo daquela documentación que poda caducar, ou poda prescribir, ou poda teña un plazo, non? Neste caso surdiron, creo que recordar, dous problemas por dúas ausencias motivadas de dúas traballadoras, e falouse cos usuarios para dicir, oye, non vamos a poder atender isto, e hoxe está vela solucionando unha das cuestións. Bueno, outro era o tema do José Antonio, que xa iba. O tema do José Antonio, a ver, que iba a entrar unha persona por aí, en teoría, acabas de dicir, estaba cubrindo o puesto da piscina, mas o de coche bomba. Como é o tema? Sí, vamos a ver. O motobomba, que é unha cousa que vamos ter que ter ou terlo a pleno ou falalo entre nós, noutras corporacións chamase xunta de portavoces, nesta corporación chamase todos os concelleiros sin orden do día previo, sin cámaras, non? O motobomba se deu a xunta ao Concello de Vilar de Barrio coa condición de que o tiña que pôr a disposición dos incendios. E o plazo acaba este ano. Ben. Entón, o ano que ven, o motobomba vai aos incendios e o decidimos. Se non vai aos incendios. Cal foi o problema que tuvemos estes 6 anos? Cunha vez que rematan
os incendios, o motobomba hai que levar ao taller e as salsas que veñen son sustanciosas. É dicir, co que costou o ano pasado, arranxar o motobomba, asfaltábamos a Plaza do Meirón. Vale? Pero ese dinero tens que telo para esta historia. Iso por qué? Porque é un vehículo moi complicado de conducir e só unha persona minimamente experta sabe conducir eso. E de feito, o José Antonio, que leva toda a vida traballando co motobombo, outro día no incendio de Rebordechao tuvo un problema, que prudentemente deu por inoperativo o motobomba, sacou no delillo, o día seguinte probou como tiña que funcionar ao respecto de determinada mecánica, marchas, etc., que eu non vou atrever. Entón, a decisión que tomamos foi, evidentemente, pomos a disposición, sacamos as 3 plazas, pero unha das plazas do motobombista vai ser o José Antonio. E o José Antonio vai ser o que controle os outros 2 motobombistas. Ben, falamos con ele, porque evidentemente o horario podría ser distinto e evidentemente nos aceptábamos, valíanos esa solución con motobomba, pero non podíamos deixar outro pé coxo, que era o da piscina. A piscina está funcionando moi ben, pero hai un elemento que tampouco se ve, que é a da calidad da auga. Outro día tivemos unha inspección de sanidade, tiñamos varios defectos. Bueno, pues estaba dos a non sei que, aquí non sei que, pero os parámetros da auga saliron niquelados, que é moi complicado. E o José Antonio ten o ollo buscado. Vale? Entón, cobra por outras cousas? Non, cobra por unha cousa solo, e o resto compensaráselle en días. Vale? O resto compensaráselle en días. Iso foi o acordo. De acordo? Os días e tal, non me atrevo a dicilo en pleno. Vale? Non sei se me explico. Se queren de saberlo, non hai ningún tipo de problema. Vale? O que se dice en pleno queda grabado entonces non temos ningún problema de dicir o que hai, pero preferimos decirlo. Compensas en días o resto do traballo a maiores. E o horario que ten o motobomba é só de mañá. Só de mañá. Os outros 2 turnos facían os outros 2, que, por certo, un motobombista deuse de baixa e quedanos un único, 2 motobombistas. O José Antonio só que decir, Está de baixa ou foise? Foise. E non se subiu a plaza? Non subiu a plaza. Eso subiu a plaza. Por razóns evidentes. Sí. Pero cando volven os tramos coches, non vos informan como funcionan, ou vos dicen algo, deixanos aí afuera. Pregunto, non sei. Pode contestar. Por favor. É complicado, non é así de simple. Ora ben, con as tecnologías, que non é dicir, ten que andar polo menos 15 días ou un mes para que aprenda. A nos pasa nos hoxes. Sí. E aparte moitas averías veñen porque non anda máis con o coche. Pero é certo, Eso é evidente. Hai averías, por ter o carné de conducir, o meu mismo lugar non cando tengo. estamos con coche de dicen, a mí, claro. Xa, pero seguro que informarán. Sí, pero a persona que anda o que vende tráficos. contestou antes o alcalde. Non, contestou o alcalde antes. José Antonio leva toda a vida. En 15 días, en 3 meses non aprendes a andar co coche. Por un chofer que sexa. É que eu non sei se me expliquei. O motobomba leva aquí É complicado. 15 anos. Mais, uns 15 anos. Vale, é bonito tras. Son coches que ahora ves No, a 10 anos. No, leva 10. Pero si cambio Vamos a ver. o coche cando leva aquí. 10 anos. 10 anos porque son os anos, ten razón o señor secretario, son os anos que tíamos que ter a disposición. Antes había outro vello que lle cederon a efectivamente. Pero isto leva 10 anos aí. Vale, bien. Entonces, tanto José Antonio como outros membros da brigada, os traballadores do Concello, saben andar na motobomba. Vale. Pero as plazas que salen de motobombistas, os 3 meses do brao, dos incendios, son xente que se presenta
que Experiencia cero. que ten de experiencia ou non a ten. Pero Vale, non é que nós non sepamos andar co motor, bueno, eu non teño idea, non? o sector sabe. Vale, pero os que veñen non necesariamente teñen experiencia, non necesariamente dominan ese vehículo. Tú sacas a plaza de motobombista e preséntanse. E despois meteslle na mão un vehículo que poden coidar, non poden coidar, poden saber andar con il, poden non saber andar con il. Vale? Ese é o problema real que temos. Entonces, en concreto, podo decirvos que Sarreaus rematou o convenio ano pasado e este ano non puxo motobomba a disposición. Vale? Así de claro, nós temos que pensar que facemos o ano que ven. Se nós temos hoxe así no taller. Por motivos disso. Claro. Joder, porque se sale unha cousa nova, terá que ir a dar un curso ou algo, pero habrá que formarlo. Cando sale unha cousa, formas a xente, normalmente. Eu que sepa, este home tamén traballa no tema. E cando lle sale unha cousa nova, normalmente mandan-nos a formar. Pero despois ten unha responsabilidade. Vamos, Pero, creo eu, que deberían ter unha responsabilidade. Pero, están falando de xente que colle a plaza por 3 meses. Sí, hombre, que sí, pero... Colle por 3 meses, algún saca a plaza nunca viu cambio por 3 meses, pero, bueno, hai que dicir, oye, non funciona unha cousa, porque senón vai facer un outro... Se veñen 3 meses, é o que dice o título. En 3 meses non aprender a manejar. Non, E eles ten agora o mismo. dará un minuto da vida, dará un minuto da vida, xa me dirá. Bueno, de momento, eu que podo dicir é que Esta Manolo, temos que valorar a opción de Sí, se ó. seguimos ou non seguimos con ele. esta É mellor o seguinte, porque tens a forma... Aquí é complicado, máis o manexo da bomba. Pero vamos a ver, non é da bomba, vale, pero se aquí che mete todos os anos 3.000 euros de gasto, uns tipos, eu non os teño. Sí, pero que ten que ter os É dicir, Eso acaba de fazer. obrigamente que me obriga a administración. Pero eu Pois non ese é o que teño, temos que falar, Benito, que a entendes. Pois vamos. vamos a ver, Eso é o que temos que falar. vamos a ver. Falalo, É que hai unha cousa que temos que saber. Entre todos temos que aprender uns dos outros, non? Vamos a ver. 15 segundos. A Xunta firmas un convenio coa Xunta para combater os incendios. Dentro dese convenio está contratar motobombistas para a motobomba. E págache, a través dese convenio, págache o coste salarial disos motobombistas. Entón, sacas as plazas a concurso e a xente solicita. E tens que pedirlle unhos requisitos, que sepan que teñan os carnés adecuados para conducir ese vehículo. E punto. Nada máis. E punto. Entonces, aquí pode aparecer un auténtico experto en motobombas e pode aparecer unha persona que acaba de sacar o carné. É así. Vale? Ben. Entonces, hasta ahora xuntábanse 3 personas de fora, que se había unha persona mínimamente que controlaba o motobomba, o dar o relevo xa te iba informando, non? Pero deronse casos que non respondían precisamente a eso. Entonces, caímos un pouquiño na conta, porque pues, si se pode criticar, oye, se facendo este ano, por que non o fixastes antes? Oye, por que non se nos ocurriu? Es decir, claro, máis niña que arde. Entón dixemos, oye, isto non pode ser. Vamos a plantexarlle a un dos obreiros ou aos dous, que o traballo durante o brao vai a ser no motobomba, en horario de mañá, porque os outros 2 turnos van ser os que entren de fora. E il é o responsable do motobomba. E teño que dicir que hasta ahora non temos problema con motobomba. Nin apareceu rayado, nin hai kilómetros de máis, nin hai un exceso de consumo de gasóleo, nin nada por estilo. E sabemos, vale? Eu creo que é unha boa solución. O ano que ven estamos abertos a vosa opinión ao respecto de ya consensuado de pôr o coche a disposición da Xunta, de non pôr o coche a disposición da Xunta, é necesario motobomba, non é necesario, eso non hai problema. O ano pasado xa quedamos libres, o ano que ven quedamos libres. Dime, Óscar. Houve cambio na gestora, como as nóminas non as levan de gestoría, pero como é o tema? Ben, pouco a pouco temos que facernos digamos, temos unha plantilla dentro das oficinas, unha plantilla o suficientemente dimensionada para facer nós todo.
Nós temos que conseguir, o objetivo é facer nós todo, non externalizar nada. Eu vou por un exemplo. Fai 6 anos e que había unha persona que viña a meter a contabilidade pola tarde, vale? Que viña e cobraba por eso, vale? Agora estaba facendo a secretaria interventora, meter ese posto de traballo, ese posto de traballo, ese gasto eliminouse, vale? Estaba facendo a secretaria, non? Bien, hasta ahora, hasta fai pouco, unha xestoría que nos facía os contratos, as nóminas e todo isto, bueno, nos temos administrativas, non só unha, temos administrativas con capacidade suficiente como para elaborar as nóminas e facer os contratos e aforrar ese diñeiro da xestoría, non? Ben, entón o acordo que quedamos que a xestoría non foi desvinculación total, vale? Sino que do que se lle pagaba, págaselle a mitad, máis ou menos, vale? Págaselle a mitad, máis ou menos, non? Págaselle a mitad, nós facemos as nóminas, facemos toda a tramitación e eles están para asesoramento. É dicir, non é unha desvinculación total. Por que? Imaginai-vos que a funcionaria que está facendo, pois o día 28 enferma. Hai que facer as nóminas, o 27, non? Bueno, pois temos a xestoría. Imaginai-vos que temos unha dúbida ao respecto de que tipo de contrato consultamos a xestoría. É dicir, o objetivo é que nós fagamos as nóminas como se fóramos nós unha xestoría. As altas e baixas de traballadores tamén as facemos nós, vale? Esa é a razón, intentar aforrar algo. E a xestoría, en certo sentido, é máis rentable, porque leva menos traballo e cobra. Pero nós non podemos ser, hai que ser realistas. E, bueno, nós levamos isto, saleche un problemiña, chamas a xestoría, que xa conoce o noso concello ben, oye, mira, teño este problema con isto, solucionamos, e para iso hai que pagar. É dicir, secretario non cobra o plus por facer o que facía o contable antes. Deu-che a palabra. Unha pregunta que xe dixo, non ten un plus, que se tú faz ese traballo, non traballa maiores. Hai outra interpretación que é oye, e se é un traballo da Secretaría de Intervención, hai que mirar se a cantidad de traballo que ten a Secretaría de Intervención é capaz de asumir eso ou non. Se é capaz de asumilo, oye, pois hai que facelo, non sei se me entendes. Se non é capaz de asumilo, hai que mirar a solución. Eu teño que dicir gratamente que o cambio nestes 6 anos, e iso non depende de ningún tipo de política, iso depende de interés, motivación e coller isto como e que vens a traballar, vens a facer vens a cobrar un salario. Isto non é ningún ONG. Ahora ben, hai dúas formas de vir traballar: amargado ou vir traballar con ganas, con interés a sacar para diante. Prova disso é que das subvencións non competitivas que levamos pedido, é dicir, que os que primeiro a piden son as que acollen, eu creo que quedamos fora nunha. Sí, solo nunha. Creo que quedamos fora nunha. Pero hubiéramos entrado. E hubiéramos entrado, non? Bueno, vamos a ver. O resto, dándonos de conta que esas subvencións hai que pedilas ás 12 da noite dun día, hai que pedilas ás 12 da mañá, e eso significa que hai traballadores que están na súa casa co seu ordenador, están a metendo ou hai que ter unha celeridade determinada porque compites co resto dos... Si, claro, as persoas de traballo, elas tamén non quero que veñan moi a gusto a traballar. Bueno, vamos a ver, eu que veño da administración, que estou a punto de deixar os salarios das administracións, teño que dicir que, vamos, a xente hai que motivala por o traballo. Pero, bueno, os salarios son importantes, importantísimos. Os salarios do Concello de Vilar de Barrio non son malos. Vale? Aí, por iso vamos a negociar os convenios, o convenio e tal, donde, digamos, a brecha salarial hai que negociar, se me entendes, pero os cargos medios e altos, a retribución é mellorable, sí. Eso é o e se lle preguntas ao señor secretario, vai dicir que non, que lle fai falta máis, non? Está cobrando, hai que facer unha comparativa, con máis traballo. hai que facer unha comparativa dos salarios dos postos de traballo que hai en oficinas do Concello de Vilar de Barrio e de outros concellos. Hai que facer unha comparativa. Habrá os millores, habrá os peores. Pero tudo que sean tan afectivos.
Todo que sean efectivos. Pero habrá que renumerar. Eso se me explica. Eu creo que está claro. Aí non chegamos a un acordo. O convenio dos traballadores... Quedamos na última reunión, que creo que asististe tú, que todos están desconvidados a asistir como ointes, pero podes intervir sin problema ningún, en vista de que a Inspección de Traballo aceptou as tesis que tiña o Concello de Vilar de Barrio ao respecto da problemática que había co SAF. O que se plantexou aos sindicatos é que en setembro, en data que non me acordo, 19 ou por aí, que se lle trará unha proposta de convenio, un borrador de convenio que non vai ser unha proposta definitiva, pero sí bastante elaborado respecto de, claro, pero hai que pensar que un convenio colectivo abarca non só os salarios, abarca moitísimo máis, non? Esperamos facer unha proposta e negociar con eles e despois da conflictividade equivocada, estaba claro que foi un error e que se perdeu un ano por causa deso pois agora reconducimos as cousas e vamos a falar realmente en serio de mellorar as condicións laborales. As condicións laborales non só son salariales, as condicións laborales de toda a plantilla, pero non só son salariales, claro. Non sei se me explico. Sí. máis cousas. A subvención do Octavio, é dicir, quen colleu unha... Moi boa pregunta. Vamos a ver, o xulgado de paz desapareceron. Agora chamanse oficinas administrativas, oficinas colaboradoras ou algo por estilo. Desapareceu o xulgado de paz como tal. As competencias do xulgado de paz quedan minoradas a acordos de 400 de pleitos de 400 euros, unha cousa moi pequena. Incluso lle quitaron a competencia dos casorios, non? E o secretario do xulgado teñen que modernizarse, é dicir, teñen que facer todo telemáticamente. En vez de facer todo telemáticamente. Os libros siguen estando aí, pero están todos informatizados e as certificacións hai que facelas equipe, aínda que firma o letrado de Xinzo. Firma telemáticamente, é dicir, calquera pedir unha partida de nacemento, dáse aquí a partida de nacemento, pero vai que a firma do letrado de Xinzo. Bueno, entonces ofertouselle, neste proceso, evidentemente, Octavio isto non encaixaba. Octavio non encaixaba porque, bueno, hai que ter certo grado de coñecemento, ter que ter certo grado de destreza. É dicir, Octavio tiña, sábese de memoria, familias enteiras, sábese de memoria, libros enteiros de nacementos, de funcións, etc. E era moi efectivo nese sentido. Ahora, a nivel informático, pois, hasta me sinto desfasado, non? Bueno, entonces mirouse a solución de Octavio, que era unha xubilación ben merecida, e unha das administrativas, pois, negociamos con ela no sentido de que se faga a cargo da oficina administrativa do xulgado e tuvo unha formación bastante rigurosa e bastante extensa en tempo e está funcionando. A nivel retributivo, de momento, o acordo que hai con ela é que, creo recordar que son 400 euros, creo recordar, o diñeiro que vende o Ministerio de Justicia. 400 euros ao mes? Non, canto é? Non sei canto é o que vende o Ministerio de Justicia, é unha cousa... Cada 3 meses casi 200 euros. Sí, unha cousa moi... Cada 3 meses por cento. Cada 3. Tamén cobraba máis. Espera, que ainda non me cabía. Iso vende o Ministerio de Justicia. Para ela directamente. Para ela directamente. Bien. E aquiles secretarios de xulgado que viñan dunha determinada época, a Xunta daba unha subvención de 10.000 euros. 10.000 euros. Era vinculado a Octavio, porque era que cumplía os requisitos. Por exemplo, eses 10.000 euros desapareceron. Non vai cobrar Naide.
non hai posibilidade que os cobren nada. Seguimos cargando máis traballo os administrativos do Concello. Sí, Seguimos na misma. Sí, Por non ter problema con iso. Esperemos que non. Esperemos que non, pero se cargas a xente de traballo, creo que non se van a responder. Esperemos que non pase eso. Eu aposto porque non vai a pasar. Ojalá, pero que non podes cargar a todo o mundo con moito traballo. Eu creo que hai que equiparar. Bueno, tú sabes que eu son administrativo da Seguridade Social, quédame pouquiño, pero sí, vale. Eu sei o que cobra un administrativo, sei o que fai un traballo que fai un administrativo, xa digo, todo é mellorable, hai un complemento que se chama productividade, que é unha forma de compensar traballos esporádicos que se incrementan nunha determinada época, nunha determinado momento, pero, como dixen eu, neste momento teñen horario especial no Bravo, non? De 9:45 a 2:15, e sacamos o traballo para diante, non? Se non se terá sacado o traballo para diante, había que facer de 8 a 3. Non sei se me entende. Eu creo que o traballo se está facendo, creo que se pode mellorar retributivamente, pero vou arriesgar a dicir que eu creo que hai outros postos de traballo donde habría que, a nivel económico, priorizar. Vamos deixar aí. Sigo. Venga, Teño entendido que Pepito quere a jubilación anticipada. Pepito quere a xubilación. Conocemento deso? Si, ten conocemento perfectamente. Non é unha xubilación anticipada, é unha xubilación parcial, non? É dicir, por sustitución, ahora hai o que se chama unha xubilación á carta, donde hai xubilación activa, hai un montón de tipos de xubilación. Entón, neste caso, o Pepe podese marchar sempre e cuando faga un porcentaxe de traballo, un porcentaxe de pensión. Iso para o Concello é un coste económico, porque tens contratado a outra persona. Entón, é dicir, pagas do Pepe o porcentaxe que se corresponda, outro porcentaxe que paga a Seguridade Social e pagas un novo traballador. Vale. Entón, iso ten dúas cuestións. Unha que supón un incremento de coste en gasto de personal e a outra é buscar o perfil axeitado. Vale. Por as características do posto de traballo do Pepe, ese é un posto de traballo de encargado, donde leva o tema da auga, donde leva o tema del roce, donde leva o tema de maquinaria pesada, donde ten que ter un grado de conhecimento de toda a Concello. Non é fácil atopar un sustituto. Por iso, mente, antes de se xubile, formar un tío, ou unha señora, un chico. Vamos a ver. Non é formar, é tú no momento que sacas esa plaza a concurso, vale? No momento que elaboras unhas bases onde dices ten que ser unha persona con estas características, pim, vale. Despois pode haber solicitantes de Vaise formando. Iso é o que este Concello non necesita, desde o meu punto de vista. Isto se fora a Citroën, a Diputación de Ourense, Coren, unha empresa grande, sí, efectivamente, esa é a filosofía. Vaise un que ten experiencia e vense outro que non ten experiencia e se vai a formar. Bien, neste momento Pepe vai á auga, é dicir, mira os depósitos, mira a cloración dos depósitos, desbroza, se fai falta, vale, moi ben. Bueno, aquí neste Concello traballase. Pero non é unha empresa. Nunca dixen que era unha empresa. Non te estou dicindo que non é unha empresa. É dicir, se este alcalde se dá conta, como pasou xa mediodía, que a unha non hai quen para aí fora, desbrozadores para ir desbrozar e marchai. Bueno, se non me dou conta, porque estou enfrascado en outras cousas, pois non, entendemos. Pero se un día caen chuzos de punta, pois van aos garaxes e tal. Por que? Home, isto non é unha empresa porque unha empresa ten que entregar un traballo a fin de mes, cobralo para pagar, vale? Entonces, dentro de que hai que ser responsable e hai que traballar, porque se non pasa o que dicía Benito, os baches non aparecen tapados por arte de Birloque,
O que necesitamos é unha persona que teña un perfil xa neste momento determinado. Andámoslo buscando? Non andámoslo buscando. Pero andámoslo publicitando. Non sei se me explico. Andámoslo dicindo, oye, tal. E a ver se aparece alguén con ese perfil. A nosa idea é que se aparece alguén con ese perfil pois que non temos ningún tipo de problema a sacar a concurso. Pero se a sacamos a concurso sin ter previamente alguén con ese perfil, corremos o risco de ter máis baches sin tapar, o alcalde vai ser o que ten que ir o fin de semana a pecharlle unha chave e abrirlle a outra, que é ilóxico. Non é que me cambien os anillos, ti tampouco, tu telos non teño, pero non é que me caigan os anillos, que eu mínimo que se me poña por meter a contabilidade da señora secretaria, oye, pode meterla se me enseña, moi ben, pero oye, que se non é o meu traballo, tío, vai dar mal, non? Entón, temos que intentar que regularizar o Concello de tal forma que estea a corporación que estea, o barco funcione. Entón, é unha responsabilidade. E se posto de traballo, sacalo así xa, viña pum, pensando que o coño, Pepe, perdón polo taco, que o Pepe ten merecido, entón vai. Eu penso nos traballadores, son veciños, pero penso como traballadores, pero penso no Concello tamén, nos intereses do Concello. Non sei se respondía a ti. Sí, un campo de fútbol. Sí, señor. Xa non sei por onde entrar. É difícil. Bueno, ahora, por lo menos a entrada está desgozada. O resto non sei, Estamos a día 5, A día 5. O resto non sei. Prometiche a día 4 e tens preparado. Non fomos capaces de facer. É onde entrenamos. Non fomos capaces de facer. Pero o meu empeño é que se faga. O que vou dicir é, digamos, xustificación de mal pagador. Brigada de incendios. Desde que se produce un incendio, a brigada de incendios está inutilizada. Por qué? Porque Codosedo estiveron regando hoxe toda a mañá. Regando, tal. En Ramos de Chao, as dúas brigadas estiveron inoperativas. Entón, a nosa idea é os APROL metelos nos pueblos, vale? E os da brigada facer campo de fútbol, facer os pueblos que están os traballos, digamos, máis de desgoce, non? E os nosos de máis, digamos, máis finos, digamos, non? Pero é que fomos o día 4, eu creo recordar que o día 30 ou 29, teño apuntado, fomos ali traballar, despois houve que cambiarlos por non sei por que razón. Porque xa que estaba moi húmedo, non sei. Efectivamente, que estaban moi húmedos, non sei, como que cambiarlos, e despois a brigada de incendio foi unha vez, e non pude ir máis. Non chegou a ir. Non chegou a ir. Fora, por menos fixo fora, non? Dentro... Foi o primeiro día. O día que mandaxe foi anterior. Non, pero o que está fora, ali un dos pinos e o do, como se chama, o do... Cementerio. Do cementerio. Arriba, sí. Pero onde se xoga é abaixo. Sí, claro. Pero eu dixen, hai que facer fora e dentro. Claro, pero vamos a ver. Eu creo que o represa... Xa che dixen que... O campo de fútbol é aquí no que hai. Xa che dixen que era xustificación de mal pagador. Xa. Creo que, home, se a corporación decide, contratamos unha empresa que desgoce. Pero non só que vai desgozar, o campo está... Xa, hai que desgozar o campo xa, o terreno xa. Se a corporación o decide, mañá contratamos unha empresa que desgoce. Non sei se podemos entrar aí ou non, mas vamos dar para entrenar. Sí, pois vos non. Non sei. E os obreiros... Non sei que facer co equipo de fútbol, tampouco. Como que tens que facer? Non sei que facer con eles, porque nós temos que empezar a entrenar. Se non ten instalación, non pode entrenar. Se en Xinzo está mejorando por entrenar. Tendo unha instalación, non. Creo que as instalacións non pode usar. Eu quero ter razón de ayudarches. É que xa non sei máis que fazer. Eu fago, nós facemos todo o que podemos. E non vou criticar os obreiros. Non os vou criticar. Non os vou criticar porque non podo criticarlos porque están facendo o que se lle mande. Entendemos? Vamos a ver, cando o día dunha festa están ás 8 da mañá aquí hasta as 10 da mañá, oye,
Cando o da Brigada de Incendios fai X traballos, pois... Outro método que temos, contratar unha empresa. Se a corporación o decide, eu non teño ningún tipo de problema, pero eu aspiro a chegar. A chegar cuando, pero o problema que non me vale chegar, é dicir, o día 31, o 30 de agosto, empezamos a liga. O día? 30 de agosto empeza a liga, ven xo ali que o verí, e todo mundo non va para o verí. E temos as instalacións que temos. Vouche dicir unha cousa. Deberíamos entrar... Se o 15 deste mes, é que cada o 15, é que xa van moi tarde. É festivo, 15 o viernes que ven. O viernes que ven. É moi tarde. Quedamos en o día 4. Eu digo planificar a temporada dos xogadores. Un mes de antelación temos que empezar a entrenar. Non tuvemos capacidade. A culpa do alcalde, seguro que sí. É unha autocrítica que me fago públicamente. Non damos máis de sí. A solución, traer unha empresa que o faga. Se a semana esta, o 15, que é a semana que ven, xa non sei ni que, non tal, traemos unha empresa. É que o faga. Non, dame igual, se o fagas o 15 como a 27, estamos fora de... Queres facelo mañá? Non, eu non quero, eu quixero que o dixeron que o día 4 estaba, non está. Tes toda a razón do mundo. Baño xa nada, non contamos con iso. Vai ser complicado. Vai ser un ano épico. Vai ser complicado. Faz outras obras máis pequenas ou máis grandes, bastante máis grandes, é un baño... Vai ser complicado. Non é que non se queira facer o baño, pero vai ser complicado. Pero tampouco, como temos boa relación, non quero eu a ver que obra, que tal, que non. Vai ser complicado. Eu estou disposto a sentarnos, a falar e mirar a ver que obra, que se fixo, que non se fixo e tal, pero vai ser complicado. Son realista. Ahora, pode pasar calquera cousa. Antes falamos dun diñeiro que se pode pasar calquera cousa en calquera momento, entendemos? Pero eso, eu asumo con respecto ao campo de fútbol a crítica que me corresponde. Non somos perfectos. Non, chicos, perfecto. Enténdote perfectamente. Non sei que dicir, son rapaces. Os rapaces queren empezar e sempre non podemos empezar. Porque o campo non sirve. Non hai luz, seguimos con problema de luz. Bueno, a luz é solventable de hoxe para mañá. Sí, pero que é solventable. A luz é solventable de hoxe para mañá. Se fora por a luz, mañá ven o da empresa que ten que arreglar en concreto tema de penuzos, tema de arnuides públicas que haxa e quitar as farolas esas, é dicir, se o campo de fútbol vai alá no momentiños, non hai problema. Eso é. Entonces, el brazo para? Mércoles da semana que ven, que? 13. O Luz? 11. Debe ser 13. 11. No, 13. No, campo, o Luz é 11. O Luz é 11. O 13, mira, o lunes é 11. o Luz é 11. O 13, se eu vexo co Luz, se vemos co Luz, non somos capaces de facelo, o 12 de non facer unha empresa. O 13 está bien. O 13 está. De feito que vou falar que a empresa mañá. Estamos en pleno. Sai alguén que se opoñe na corporación que digo. As capas así, yo non burato. Sí, ten razón. Ten razón. O campo de terreno de xero, creo que está mellor da luz para nós. Imagínate como está ben. Non ten xestos. Pois, Pero que O nivel. É dicir, nós... A solución, este grupo de goberno en solitario tena e vai apostar por ela. Esa que descale. Sí, E non é creíble. Non é creíble. Pero xa verás. Outras cousas non se... Malo dicía, eso non se ten. Pero non creo. Sabendes a que me refiero, non? Un terceiro rubis. Ok. Si, home, sí. No, ahora son maestro. No, é bo, ten boa fama. Sí. No, é certo, ten boa fama. A solución pasa por o espacio que hai na piscina faise pequeno. Se hoxe, que non pase hoxe por ali, pandes ver a cantidad de xente que hai na piscina, está o aforo máis que superado. Hai que facerse con terreno ao lado da piscina.
Se vai levante. Bueno, hai que facer un terreno ao lado da piscina para darlle máis espazo á piscina e para facer o campo de xogos aí. Pero as casas non se empezan por o tellado, empezanse por abaixo. Esta casa tamén fai 3 anos e nos dice que vamos a reformar completamente. O primeiro en non querelo era eu. E aí está. Que tal as autocaravanas? Ben. Ben. Cambio, quero dicir, as autocaravanas ben, claro. Ben, vamos a ver. No, non te contestaba. Home, contigo non utilizo ese tipo de tácticas, non? Con outra xente, si me utilizo. Vamos a ver. Con outra xente fora da corporación, e aquí temos boa historia. Vamos a ver. O tema das autocaravanas pretendemos no mes de, outra vez no agosto, intentar non traer as 117 que Ten que ir. Si, teñen todos os fines de semana, 2, 3, 1... Si, veñen. Sempre veñen, están aí un día ou 2 días ou tal, e vanse, non? Vale. Agora temos que seguir potenciando, buscando unha disculpa por volver concentralos, non nesa dimensión que fixamos na inauguración, pero sí ten aceptación. É un sitio cómodo, un sitio, digamos, reservado. Agora vemos unha subvención para eficiencia enerxética co espazo das piscinas onde se vai iluminar millor, vale? E vaise, e outro por saneamento, vaise sanear millor, porque temos un problema con saneamento aquí na piscina. É dicir, que as condicións de infraestructura van a mellorar, pero a ubicación é ideal para un autocaravanista, como por exemplo, que vai que se chama Ribeira Sacra, non? Como punto de... ou unha persoa que vai, un autocaravanista que ven de Coruña, que se vai a Madrid, non? Depois, se gasta ou non no pueblo, non podo dicir, non sei. Sempre cabe que... As preguntas? Pois, oye, moitas gracias por a vosa